Que Rajoy dixera cinco días antes das eleccións e que ninguén falaba do paro foi eso, un desacerto? Eso é un desacerto, evidentemente. E Porque can... é evidente que o problema principal deste país é o paro, que o problema principal deste país é moita xente que está nas presubilacións, nas subilacións, que ten os fillos en paro, é ese é o problema principal deste país, xente que perdeu a ilusión por entrar na, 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 no ámbito productivo da sociedade. Pero por que por cree que dixo eso, Rajoy? Non sei, non se pode pois deixar todo eh, o, en función da situación económica macroeconómica. Tens uh -huh. que estar máis en contacto coa realidade do día a día. E a realidade do día a día do país é diferente das cifras macroeconómicas e da realidade económica. Non é a persoa axeitada maneno Rajoy para reconectar o PPK Sociedade? Bueno, eh, como dixen, as persoas son importantes, pero importante é a política. O que temos é que recuperar a política de conexión coa Rúa e coa sociedade. E non é a persoa Mariano Rajoy para Mariano Rajoy, Rajoy podería ser esa persoa cambiando o equipo. Cambiando, o problema non é Rajoy, senón o equipo. Evidente que temos que cambiar algo, hai que cambiar no Partido Popular, senón imos camiño dun peor resultado no mm. Pero é importantísimo que saibamos elexir o momento de marchar da política. Eso para mí é unha obsesión. E o momento de Rajoy ten que facer esa reflexión Mariano Rajoy. E a partir diso, pois si Mariano considera que é a persoa idónea para liderar a candidatura do Partido Popular, poderá facelo, pero un equipo renovado. Ten que ser así, senón probablemente a percepción da sociedade vai ser que nada cambiou. É ese problema que temos moitos que estamos na política de non saber cando temos que dar un paso atrás. Por exemplo, miña de opinión, Rita Barberá non tiña que ter pasado por esta situación. Podería ter marchado en lor de multitude, xa está, foi unha gran alcaldesa. Punto.